O avance do coronavirus pon en risco o funcionamento de numerosos negocios. A primeira administración en tomar medidas foi a Xunta de Galicia, que no día de onte decidiu pechar os seus centros sociais e culturais. Unha medida que afecta aos autónomos concesionarios desas instalacións. Nada, pues yo soy la concesionaria de la cafetería y me mandaron cerrar como mínimo 14 días y tenemos que estar a puerta cerrada, pero yo como vengo a recoger las cosas porque aquí ya no hago nada, el servicio del centro tiene que estar dentro, pero yo tengo que cerrar la puerta, la cafetería y marchar pa casa. As medidas tómanse para evitar os contaxios, pero os autónomos descoñecen como lles afectará esta parálise. Hombre, a mí me afecta porque yo ahora no soy yo la que quiero dejar de trabajar, me obligan a cerrar el centro, no sé qué medidas tomará el gobierno para los autónomos, claro. A ver si sale alguna medida, porque yo soy una de las personas, como todas las que tenemos las concesiones de las cafeterías, que estamos obligadas a cerrar por orden de la Xunta, que dependemos de la Xunta. O presidente da UTA trasladou a súa preocupación ás diferentes administracións. Dende A FEGAMP tomarán medidas para axudar nos seus concellos. Pois hai que mirar como se articulan, porque con saber o impacto económico que ten nun negocio dun autónomo, pois isto hai que mirar que maneira, salvo que sexa un peche ou suspensión da actividade, despois as posibles perdas é difícil de cuantificar ou de xustificar. Agora, é moi recente, se está traballando por parte do Concello e no seu momento nos órganos da FEGAMP se estudiarán as propostas dos autónomos en función de esos concellos trataremos de arrimar o hombro. O peche decretado será polo de agora de 14 días, un tempo que pode aumentarse se non diminúe o número de contaxiados.